Para o sistema de iluminación necesitamos 3 cables de conexión, podemos escoller de diferente longitude, 3 módulos, 2 módulos de luces LED e un módulo co sensor de luz. Un cable USB para a conexión da placa e a programación e unha placa. A placa MBOT ten que levar a batería porque vai a funcionar de forma autónoma. Podemos sustituir os dous módulos de luces LED polos que están integrados na placa. Nese caso necesitaríamos o sensor de luz e activaríamos o LED da placa. Ou podemos tamén sustituir o sensor de luz polo sensor de luz que está na placa. O que non se debe facer é utilizar os LED da placa e o sensor de luz da placa, xa que están tan próximos que o resultado non vai a ser o que esperamos. As conexiones dos módulos á placa quedarán da seguinte forma. Conectarei o sensor de luz no porto 3 e conectarei os dous módulos LED nos portos 1 e 2. Este irá colocado de tal forma que non sexa visible e os módulos LED irán colocados imitando, por exemplo, os ollos. Programación das luces LED automáticas. Vamos a utilizar en programación o aplicativo MBlock 5 online, poderíamos utilizar tamén o MBlock, pero neste caso para ir máis rápido a versión está online. E o que vamos a escoller é quitar esta placa, a que ven por defecto, e escollemos a MBlock, que a temos aquí a MBOT, perdón. Escollemos esta placa e xa podemos programar. Como vamos a utilizar luz e sonido como módulos que se conectan á placa, temos que comprobar que xa temos activada esa posibilidade. Aquí vemos que non, entón o que facemos é ir á extensión e cargamos a extensión de luz e sonido, que iso nos permitirá utilizar os módulos externos que conectamos á placa. Ben, o primeiro que vamos a facer é activar o modo cargar, porque así o programa vai a guardarse na placa e vai a funcionar de forma independente do ordenador. Xa temos a placa MBOT, ben, iniciamos o programa. O programa o iniciamos programando cando se poña en marcha, cando iniciemos, arrancamos a placa e demos ao botón ON. O que vai a facer, como vamos a utilizar un sensor, vamos a control, poñemos que por sempre, porque vamos a ter o sensor de luz funcionando sempre, e utilizaremos un módulo un bloque donde veremos si se cumple unha condición ou non se cumple. Si se cumple esa condición, se encenderán as luces, si non se cumple a condición, se apagarán as luces. Entón, temos no bloque de luz e sonido temos a posibilidade de conectar. Eu vou utilizar este porque así o alumnado pode xogar mezclando os colores RGB, o vermello, verde ou azul. Como conectei os módulos LED nos portos 1 e 2, o que vou a facer aquí é duplicar este e un vai ao módulo 1 e outro 2. Vou a deixalo no color vermello. Xa sabedes que tamén podíamos utilizar estes donde non é necesario mezclar os colores. Ben, como cada módulo de luz LED ten 4 LED, podemos facer que se iluminen de forma independente ou todos á vez. O deixarén que se iluminen todos. Xa teño o que ocorre na primeira si se cumple a condición, e ora isto mismo tamén o vou a duplicar porque se non se cumple a condición os LED estarán apagados. Ora programamos a condición. Ben, pois a condición vai a ser, vamos a utilizar este, vai a ser que a cantidad de luz que detecta o sensor de luz vai a ser menor, por exemplo, eu aquí terei que ir axustando ese número, depende da cantidad de luz que haya no lugar onde colocamos a cabaza. Ben, isto o temos que facer axustando con probas. Eu poño ahora 200 e activamos xa, o temos en luz e sonido, aquí si xa temos o sensor. O sensor de luz. O sensor o conectei no porto 3, hai que
ter cuidado cos portos onde conectamos as cousas, porque despois se non funciona, o mellor é porque o temos conectado nun porto que non é adecuado. Sensores de luz sensor de luz no porto 3, tamén podíamos utilizar o sensor de luz integrado que vai na placa, e así utilizaríamos un módulo menos. Pero eu farei completo como expliquei no vídeo. Entón xa teño a condición. Cando se inicie mbot, sempre vai a estar, porque podíamos facelo de tal forma que isto solamente sucedera unha vez. É dicir, no momento que baixa a cantidad de luz, se encenden os LED. Pero mellor deixamos que isto se repita cada vez que suceda iso, non solamente unha vez. Entón, a condición, se a intensidade de luz que recollemos no sensor que está conectado no porto 3 é menor de 200, pois pode suceder isto. Sucederá que se encendan os LED en color vermello. Se non é menor de 200, entón os LED se apagan, permanecerán apagados. Ademais, eu podo engadir pois un pouco de son. Entón vou a un módulo de luz son e escollo, por exemplo, esta nota, tocar esta nota. Vou a poñer unha nota máis grave, por exemplo esta. O problema é que se escoita moi baixo, entón en situación de ruído pois non se podría escoitar, e esta o colocarei por aquí. Entón teño que cando se cumpla a condición de que hai pouca luz, se encenden o que serían os ollos en color vermello, os LED, e se escoitaría un son bastante grave, aínda que de pouco volumen. E este sería o programa. O que vamos a facer agora é cargalo. Como xa o teño conectado, vou a comprobar se está conectado. Non, pois o conecto por USB. Ben, a veces a mensaxe está conectado e agora vou a cargar o programa. Teño xa a forma de funcionamento na opción cargar e subo o programa. Despois de uns segundos, isto tarda uns segundos, podemos comprobalo. E desta forma, eu cando solte o cable de USB do ordenador, xa terei a placa funcionando de forma independente, mentras dure a batería. O programa se inicia de forma automática. Cando poñemos a placa en on, se inicia xa o programa. Acabo de comprobar o programa e vexo que ao tapar o sensor pois non reacciona ben porque hai moita luz no ambiente. Entón terei que poñer este número máis alto. Vou a duplicalo, o cargarei de novo na placa e comprobarei o funcionamento. Se ese número tamén non funciona como eu esperaba, pois o modifico e o subo. Sigo comprobando que necesito tapar demasiado o sensor, non funciona como eu espero, así que aínda subirei máis este número. Vou a poñer 800, a ver que pasa. Claro que estou ao lado dunha ventana. Vou a probar agora. Bueno, así é como quedaría na cabaza. A idea original era meter todo dentro, pero despois de abrir a cabaza e ver o asqueroso que é, pois non me atrevín a meter a placa por non estropeala. Si se limpa ben, ou incluso si se mete dentro dun plástico, podería ir todo dentro. O que fixen foi colocar a placa detrás, teño accesible o interruptor para activar ou non a placa, coloquei os módulos LED nos ollos, eso sí que hai que buscar unha forma de que non caigan, e o sensor de luz, en vez de colocalo, porque podría facer un buraquiño na cabaza e colocalo aí nun sitio, o que fixen foi, pois isto, original, metelo nunha lingua, pola parte de abaixo, fixen un burato e saquei aí o sensor. Entón, cando tapamos o sensor, incluso nos ollos podíamos colocar un plástico para tapar os LED e que non tivera este efecto. Funciona ao acercar a man, pero claro, temos que axustar a sensibilidade do sensor, e tamén funciona cando apagamos as luces e deixamos isto a oscuras. E esa sería a idea e o funcionamento.